Se teñen roupa bella na casa e non saben que facer con ela, saiban que os nenos de Cambados teñen un plan: reutilizala. Os rapaces de 4 colexios da localidade aprenden entre hoxe e mañá como darlle unha segunda oportunidade a aquelas prendas de roupa que xa non se poñen. Unha das opcións que aprenderon hoxe foi crear monicreques cos que despois xogar. Tomen boa nota porque o proceso é ben sinxelo. Colles un calcetín e colles un papel con pegatina e faz uns debuxos. Fixen cun papel de pegatina, fixen primeiro a boca e os ollos, pegueinos e logo Luís deume lá para imitar o pelo e cun calcetín pegamos todo e fixemos esta marioneta. Collimos un calcetín reciclado que nos deu Luís e cunhas pegatinas fixemos os ollos e a boca, as recortamos e as pegamos encima do calcetín e logo collemos lá e fixémoslle o pelo e fixemos esta marioneta. Es fácil, cogemos un calcetín, le ponemos una boca, unos ojos y luego con lana le hacemos la melena. Detrás desta divertida iniciativa hai unha razón de peso: concienciar aos nenos xa dende pequenos da importancia da reciclaxe textil. A idea é buscar novos usos a aquelas prendas que xa non nos animamos a vestir. A roupa que utilizamos toda a roupa que ven dos contenedores, por dos contenedores, intentamos inculcalos que unha roupa ten máis usos. Non, a miña roupa ten máis usos, chamase o programa, tejidos educativos, porque un simple calcetín que xa temos na casa que non nos vale porque está roto ou algo, podémoslo convertir nunha marioneta, unha camiseta tamén que está desgastada pois cun pouco de recortes nunha bolsa de tela para seguir reutilizando. Hoxe os nenos deste colexio de San Tomé tamén aprenderon a coidar a súa roupa para que en canto medren poida ser aproveitada por outro neno. Tamén descubriron os colectores de reciclaxe de roupa, a forma máis solidaria de darlle unha segunda vida ás prendas. Fomentar valores de que tamén de que a roupa se vayan donando roupa uns aos outros e se non, pois para eso están os contenedores para roupa que non se utilice, pois ir depositando. Os rapaces como van a ser dentro de uns anos, cando eles sean educadores replicarán os modelos que eles aprenderon. Se xa de pequeniños xa saben a importancia do cuidado do planeta, pois nas súas generacións traballarán con eses valores. A actividade celebrouse hoxe en 2 colexios de Cambados. Mañá a caravana da reciclaxe de roupa vai continuar a súa ruta con parada noutros 2 centros da vila.